roubáronlle o mar. Daquela subía e baixaba das rúas da vila, penetraba nas súas entrañas. Nas tardes de verán, de mareas altas, os mozos facían piruetas saltando da rampa. Nas mañás de baixas, uns collían miñocas, outros berberechos, minchas, navallas, ata meixas e chapas de fanta. Cos novos tempos, foise afogando entre montes de escoria e area dos fondos da draga, como aqueles muxos da última charca que buscaban respiro no aire do ceo fora da auga. O mar quedou sen fondo e os nenos en rampla. Hoxe, xa ben apartadiño, aló, ben lonxe, polo medio da ría, aqueles rapaces, xa vellos, souben e baixan coa súa nostalgia. Daquela,